O plano extraordinario celebrado hoxe para abordar unha modificación de crédito co objetivo de incorporar algo máis de 32 millóns de euros de remanente líquido de tesorería aos orzamentos municipais do ano 2022, en opinión do Bloque Nacionalista Galego só podemos cualificar como un pleno patético. Nesta sesión plenaria, o Goberno Municipal non foi capaz de dar resposta a tres cuestións fundamentais que motivaron o voto en contra do BNG. Non foron capaces de explicar como é que van executar esta incorporación orzamentaria, eses máis de 32 millóns de euros, cando o propio calendario da tramitación deste modificativo prevé que entre en vigor o 16 de decembro, isto é, a 15 días naturais de que finalice o exercicio en curso e nun período inhábil do punto de vista do funcionamento financeiro do propio Concello. O alcalde Abel Caballero, a pesar de que fixo uso extensivo da súa prerrogativa para falar o que quixer durante o pleno, na súa locución de máis de 15 minutos, tampouco foi capaz de explicar a negativa do seu goberno a incluir un só euro para despregar medidas reais que permitan enfrentar o agravamento da crise social. Abel Caballero non foi capaz de explicar por que nunha movilización extraordinaria de máis de 32 millóns de euros o seu goberno non quere dedicar ningún só euro a aumentar as axudas sociais, a despregar máis políticas de emprego ou a axudar ao tecido productivo e comercial, ao pequeno e mediano comercio da nosa cidade. E o que é máis grave? Dende logo, o alcalde Abel Caballero non foi capaz de xustificar o injustificável, de dar unha explicación de por que nesta modificación extraordinaria, nesta medida absolutamente extraordinaria, se incorpora un suplemento á súa dopaxe publicitaria por importe de 2 millóns e medio de euros. Abel Caballero non lle explicou nin o pleno, nin as viguesas e os vigueses por que quere gastar 2 millóns e medio de euros máis en publicidade, a non ser que sexa para o que xa sabemos que non é para reforzar a marca Vigo, sino é para afianzar a marca Abel Caballero, e isto é utilizar diñeiro de todas as viguesas e de todos os vigueses para financiar a súa propaganda preelectoral.